Que tal, como están? Benvidos. Despois deste parón pola Semana Santa, hoxe continuamos coas nosas entrevistas no Preguntoiro. Neste luns imos comezar falando co voceiro do BNG en Compostela, con Rubén Cela, que nos acompaña aquí no plató. Rubén, benvido, moi boas. Moi boas. Imos comezar por eses datos do paro que coñecíamos hoxe. Baixou o número de desempregados nun 2,66% aquí en Santiago. Non sei como valoran vostedes esta baixada. O alcalde, pola súa parte, dicía que, bueno, sempre que queren desempregados segue a ser un mal dato, pero que estamos nunha senda positiva. Bueno, evidentemente, o feito de que se reduza o número de desempregados, que aumente o número de afiliacións á Seguridade Social, pois sempre un dato positivo, non? Agora ben, eu creo que sería un erro caer en certo triunfalismo que eu sí que teño detectado nalgúns dirixentes do Partido Popular a hora de facer valoracións deste dato tanto a nivel local como galego como a nivel estatal, non? Porque eu creo que hai que ler a letra pequena, non? En primeiro lugar, hai que ter en conta que marzo, históricamente, quitando os anos máis duros da crise, sempre un ano, especialmente un mes especialmente positivo para a creación de emprego, non? Sobre todo se temos en conta que ademais a Semana Santa cuadrou, cando menos, unha parte importante das contratacións no mes de marzo, pois é evidente que eso se reflexa nas contratacións, sobre todo no que ten que ver co sector servizos, non? Con todo, analizando incluso a variación interanual, o dato sigue sendo positivo, non? Porque esa variación interanual pois xa está sin ese efecto estacional e, por tanto, eu creo que un dato que reflexa mellor as cousas, non? E a tendencia interanual pois tamén é positiva. En ese sentido, pois eu creo que é motivo para congratularse. Agora ben, como che dicía antes, creo que hai que ler a letra pequena, non? Que é do que non se fala. O primeiro que hai que preguntarse é que tipo de traballos se están a crear, non? Porque nos o que detectamos é que cada vez son traballos máis eventuais, hai que pensar que o 90% deses contratos son eventuais, unha parte moi pequena son contratos indefinidos. A precarización das condicións laborais non ten nada que ver os contratos que se están a asinar hoxe cos que se podían asinar hai 5 ou 10 anos a respecto das condicións laborais, tanto as retribucións económicas como as condicións materiais do traballo, e despois a propia eventualidade, non? Pois hai que pensar que un de cada 3 postos de traballo que se crearon novos son exclusivamente a tempo parcial, pero computan como unha nova afiliación á Seguridade Social con independencia que sexa incluso por horas, non? Pero para mí o máis preocupante é que esas cifras eu creo que non recollen a gravidade do problema, non? Vostede pensa que en Santiago ahora mismo sigue habendo máis de 8.000 persoas en situación de desemprego. Creo que sigue sendo un dato de por sí terrorífico, non? E nun concello que non chegamos aos 100.000 habitantes, ter 8.000 persoas en idade de traballar, que queren traballar, que poden traballar, pero non atopan un posto de traballo, pois é un dato de por sí moi elocuente, non? Agora ben, eu creo que a situación real sobrepasa con moito esas 8.000 persoas, non? Por que digo isto? Porque estamos falando de paro rexistrado. Entón, son as persoas que están apuntadas nas oficinas de desemprego. Cal é o problema? Eses datos non recollen nin a toda a xente que emigrou, que por desgracia nos últimos 4 ou 5 anos foi moitísima xente, sobre todo moitísima xente nova moi preparada, que volveu a marchar a Alemania, a Estados Unidos, a Brasil, a Suiza, a moitos puntos. Non recolle a xente nova que está ampliando de xeito un tanto artificial a súa formación, é dicir, pois que acabaron unha titulación universitaria, estarían xa para porse a traballar, pero como saben que non van a topar un posto de traballo, pois fan outra carreira máis, ou fan un máster que non lles facía falta, pero antes de estar na casa prefiren seguir formándose. Pero esa xente tampouco computa. E, sobre todo, non computan aquelas persoas que levan bastante tempo en situación de desemprego, que xa non teñen dereito a prestación, e como non teñen dereito a prestación, pois non teñen realmente ningún incentivo a ir a fichar a oficina de emprego, porque saben que a oficina de emprego non lles vai a topar nunca un posto de traballo. Por lo tanto, directamente xa pasa, non? Esa xente que pasa, porque xa non cobra prestación, pois tampouco computan esas 8.000 personas. Por lo tanto, eu creo que son moitísimas máis e que sigue sendo o principal problema, sin lugar a dúbidas, que ten esta cidade e o conxunto do país. E creo que todas as administracións, a empezar polo Concello, non só poden facer moito máis, sino que deberían facelo e centrar todos os esforzos, tanto orzamentarios como humanos, en todo o que ten que ver ca reactivación económica e ca
coa axuda, cando menos, a creación de novos postos de traballo. De feito, dende o Bloque temos que dicir que sempre foron vostedes bastante críticos con esa falta que consideran que hai de políticas para desempregados e incluso en gasto social tamén, non? Sí, porque vostede ten que pensar que non é certo que os concellos non poidan facer cousas en materia laboral, non? Moitas veces esa é a excusa, non? Hai unha parte que é real, non? As políticas pasivas de emprego son competencias exclusivas do Estado, é dicir, o pago das prestacións por desemprego son competencia exclusiva do Estado. As políticas activas son fundamentalmente competencia da Xunta de Galiza, pero iso non quere dicir ni moito menos que o Concello pois, o único que teña que facer é quedarse cos brazos cruzados, non? Eu creo que o Concello pode e debe facer moitas cousas, non? Algúnas foron na boa dirección, como a Axencia Local de Colocación ou como algunha iniciativa concreta que se fixo, pero eu creo que desde logo hai moitas cousas por facer, non? E a primeira na que realmente pode incidir o Concello é na diversificación da base productiva e da base económica da cidade. Vostede pense que somos a cidade galega con maior peso do sector terciario, todo o que ten que ver, sobre todo vinculado ao sector servicios, moi vinculado á industria do turismo, pero que somos a cidade galega con menos afiliacións á Seguridade Social en materia industrial, non? Por exemplo. E aí, precisamente, na materia industrial, onde están os postos de traballo con maior remuneración, que xeneran maior valor engadido para a cidade, que teñen máis retorno e que máis nos interesa, non? Pois, por exemplo, eu creo que aí é unha das cousas nas que o Concello podría facer moito máis de cara a traer novas empresas para un polígono da Xionlla, que de momento sigue sendo un polígono de toxos, para convertilo realmente nun polígono industrial e, sobre todo, con empresas productivas, non? Vostede pense que as poucas empresas que se foron asentando tanto en Costa Nova como en Xionlla, pois estamos falando pois, de empresas como Leroy Merlin, Mediamar, Mercadona, bueno, por non citar ahora aquí máis nomes, non? Empresas coñecidas por todos, pero son empresas fundamentalmente de servizos, non? Bueno, que teñen unha utilidade máis que relativa, non? Moitas veces dicen, non, crean non sei cantos postos de traballo. Cuidado con eso, non? Porque os postos que creas por un lado, posiblemente os estés destruindo pois porque pechan non sei cantas ferraterías ou porque pechan non sei cantas tendas de deporte no ensanche ou no casco histórico ou nos barrios, non? Entón, que é o que nos interesa a nos? O que nos interesa son empresas que produzan, como pode ser a Finsa, como pode ser Uro, como pode ser Castrosúa, Televés ou outras que hai en Santiago, non? O que non ten sentido que precisamente por unha política nun coste elevadísimo do solo industrial na Xionlla, unha empresa como Uro acabe marchándose de Santiago, non? Ou por decisións políticas do Partido Popular moi difíciles de explicar, o centro logístico do Sergas, o gran almacén que reparte os medicamentos e os equipamentos para todos os hospitais de Galiza, este en Negreira en vez de Santiago, non? Entonces, o Concello pode facer desde logo moito máis do que está facendo, non? Por dinamizar a base productiva da cidade, por diversificar bueno, pues, o noso tecido económico e por axudar a creación de postos de traballo. Dicía vostede que esa baixada no número de persoas desempregadas está bastante relacionada co feito de que nesta época sempre se fan máis contratos porque chega a Semana Santa. Precisamente do turismo quería agora falar con vostede. Parece que o mundo da hostalaría, os hoteleiros, a restauración están bastante contentos como cos datos desta Semana Santa. Tamén na oficina do Peregrino se entregaron moitas compostelas. Vostede ve positiva esta chegada de turistas a Santiago, aínda que nos comentaban dende Hostalería Compostela que o gasto non é o mesmo, claro, que non se fai demasiado gasto. Pois contestoche un pouco parecido que che contestaba cas cifras de paro, non? Eu creo que esa é unha boa ocupación en Semana Santa ou fora de Semana Santa, sempre unha boa noticia para Santiago, sempre. E neste caso ainda non están as cifras oficiais, pero desde logo parece, polos comentarios dos propios hosteleiros, que se superou con moito a previsión que eles mesmos mantiñan para a Semana Santa, entre outras cousas, porque polo que comentan, pois houve moitas reservas de última hora, incluso moita xente que viña sin reservas e que accedeu a habitacións os propios días de Semana Santa, posiblemente pois tamén impulsados porque tivemos un tempo, a verdade, que prácticamente veraniego, non? Eso de por sí sempre é bo, non? Ahora ben, eu creo que o que nos debería chamar a unha reflexión a todos e a todas
é o modelo de turismo que estamos creando en Santiago, non? E se isto ten sentido que siga así ou hai que pararse e sentarnos todos e falar un pouco de que modelo de turismo aspiramos para a cidade, porque o que non ten moito sentido é que hoxe Santiago teña máis de 8.000 prazas hoteleiras para pernoctar, máis de 8.000, nunha cidade de menos de 100.000 habitantes, e que, claro, a maioría desas prazas pois pechen 5 ou 6 meses ao ano, non? E son rendíveis para as empresas, posiblemente, pois, con picos de ocupación, como os que temos en Semana Santa, pois abrindo 5 ou 6 meses ao ano. Ora, eso é interesante para a cidade? Bueno, pois é discutible, non? Podes profesionalizar un sector con bons chefs, con boa xente, con boa preparación, pechando 5 ou 6 meses? Bueno, pois tamén é difícil, non? Entón, eu creo que temos que ir a outro modelo, un modelo máis desestacionalizado, para máis Santiago ten a ventaxa de que, a diferencia dun destino de sol e praia, a xente pode vir en inverno, en outono, en primavera, porque ven pois, por un interese religioso, gastronómico, cultural, paisaxístico, e, por tanto, pois, pode vir noutras épocas do ano, incluso cando coincide pois, que é inverno noutros hemisferios ou noutras latitudes con outras características diferentes, non? Bueno, a partir de aí, que é o que temos que pensarnos como cidade? Bueno, a nos importa o noso turismo en tanto e canto xenere valor e riqueza en Santiago, xenere postos de traballo, xenere plusvalía, porque a persoa que ten ese hotel, ese restaurante, compra na Praza de Abastos, porque o señor da Praza de Abastos repara a súa furgoneta nun taller de Santiago, porque o señor do taller contrata outro señor e compra pois, os seus recambios noutra tenda de Santiago. E é un circuito que, ao final, xenera valor, xenera riqueza e xenera postos de traballo. Se non, pois non estaríamos falando do turismo como un sector estratégico. Entón, que é o que creo eu que se debería facer? Bueno, creo que habría que tender pois, a unha maior especialización, a unha maior profesionalización, a vender Santiago como un destino máis completo, non como unha visita que se despacha en 2 ou 3 horas, porque Santiago se está convertindo en grande medida pois, unha cidade moi visitada, pero visitante para min non é igual que turista. A min que un cruceiro chegue en Coruña ou un Vigo, ou suba nun bus, chega a Santiago, den unha volta de 2 horas, abracen o santo, tomen un café e se marchen, bueno, pois ao final crea máis persuicios moitas veces, pois incluso de limpeza, de incomodidade, de aglomeracións, que beneficio deixa na cidade. Nos o que nos interesa é que a xente pernote, que compra agasallos, que salga a cear, que salga a tomar unha copa pola noite, que coñeza Santiago a maior profundidade, que fale de Santiago cos seus amigos ou familiares cando volva ao seu destino, non? E eu creo que pagaba a pena facer unha reflexión máis de fondo do futuro do Camiño de Santiago e do futuro turístico de Santiago e vinculado a él, por suposto, pois, ao funcionamento do propio aeroporto e tamén da conexión terrestre por alta velocidade e por cercanías, non? Neste sentido tamén é algo que falamos relacionado cos peregrinos, porque falamos de que se entregan moitas compostelas, pero é verdade que ás veces os peregrinos non pernoctan aquí, e tamén outro asunto relacionado co que vostede nos estaba contando, non? O tema dos peregrinos, que non sei se deixan ou non moito beneficio na cidade. A ver, eu creo que ten que haber para todo, non? Eu coñezo a hosteleiros que se queixan pois, porque ven a un grupo de peregrinos comendo un bocadillo na Praza do Obradoiro, non? Dicir, mire, pero que tamén ten que haber diso, porque a xente que ten menos recursos ou que ten menos capacidades tamén ten dereito a viaxar e a coñecer Santiago e a coñecer outras partes, non? Ten que haber de todo. Ahora ben, a nós como cidade, fundamentalmente o que nos interesa un perfil de turista diferente, non? Pois posiblemente máis parecido ao que é hoxe o arquetipo de turista dos países nórdicos, de Alemania, de Noruega, de Suecia, do Reino Unido, non? Pois xente cun poder adquisitivo medio alto, xente moitas veces maior, xubilada, que non ten problema precisamente polo que che dicía, de ter que vir no verán, que pode vir noutras épocas do ano, que ten un interese por Santiago de outro tipo que non lle afecta a climatoloxía nin a etapa do ano e que deixa bastante diñeiro na cidade, non? Porque pernota varios días, porque come cena fora, porque leva agasallos, porque lle gusta, bueno, pois, disfrutar de determinadas cuestións, non? Sobre todo o que ten que ver co ambiente cultural, con todo o que ten que ver ca trama medieval de Santiago, da súa catedral e demais, non? Entón, nese sentido, pois eu creo que o que habería que facer
pois entre todos unha reflexión un pouco máis a medio e longo prazo, porque eu estou convencido que o potencial turístico de Santiago está moi por debaixo de realmente o que pode chegar, non? Quero dicir, eu creo que agora hai que saber non morrer de éxito, non? Eu creo que hai outras cidades como pode ser Venecia, como pode ser outros destinos turísticos sin sair de Europa, pois que desde logo para min non é o futuro que eu aspiro para Santiago. Eu aspiro un turismo que sexa compatible ca vida normal dos veciños e veciñas de Santiago. A min pareceme estupendo que a Praza de Bastos sexa o segundo punto máis visitado polos turistas despois da Catedral. Pero, oiga, a Praza de Bastos quero unha Praza de Bastos para Santiago, non pos turistas, non? E eu quero un casco histórico, ante todo e sobre todo, para que a xente viva nel, para que haxa comercios, para que haxa vida e haxa algo máis pois, que pouco menos un escenario de cine e con tendas de souvenirs e de recordos a €1, non? Eu creo que Santiago é outra cousa, que a xente ven precisamente porque é outra cousa e eu creo que estamos aínda a tempo de revisar, de repensar conjuntamente co sector o tipo de turismo que queremos e, por lo tanto, que tipo de políticas habría que impulsar para ir nesa dirección. Imos con outros asuntos, imos falar da liquidación dos orzamentos de 2014. Vostede non fai unha lectura tan optimista dese remanente positivo, por que? Bueno, porque, mire, cada un conta a feira segundo nela lle foi, non? Pero o que é certo é que despois hai realidades obxectivas que non son moi discutibles, non? Claro, o goberno municipal o que non comenta é que esa liquidación, pois, o que ven a dar a razón a moitas das cousas que denunciou durante este último período o Bloque Nacionalista Galego, non? Que o PP facía uns orzamentos cheos de maquillaxe contable tremendamente inflados, non? Porque o papel pois, aguanta con casi todo, pero despois de poñer no papel ven a liquidación, e a liquidación nos di realmente o que pasou. Que foi o que realmente pasou? Bueno, pois, entre outras cousas, pois, que o nivel de execución do capítulo de investimentos en 2014 non chegou ao 22%. Que quere dicir isto, para que nos entendamos todos? Pois de cada 100 euros que tiña o Partido Popular a súa disposición para facer obras en Santiago, para arranxar as rúas, as beirarrúas, para facer equipamentos, para facer investimentos productivos, de cada 100 euros que tivo o Partido Popular, deixou sin gastar casi 80. Claro, e iso non é por aforrar, iso foi por ineptitud, por incapacidade de ter proxectos, desenvolvelos, executalos e gastar o diñeiro, non? E iso é terrible, non? É terrible precisamente nun contexto económico como actual, porque ese diñeiro valería para facer cousas que xerarían postos de traballo, crearían dinamismo económico, e é terrible sobre todo porque o estado da cidade é lamentable, non? Nunca estivo Santiago tan mal como está hoxe, non? É unha cidade absolutamente desbordada de fochancas que son un auténtico perigo para a seguridade viaria, tanto dos vehículos como dos propios peóns, non? E eu creo que o Partido Popular ten moi difícil explicarlle á veciñanza de Santiago que tendo máis de 30 millóns de euros para gastar na conservación de Santiago, só investiran 6,7 millóns, non? Creo que é difícil, sobre todo se cada vez con unha asociación de veciños que un veciño particular petaba na porta do Concello, a resposta que tiña do goberno era non hai cartos. Como que non hai cartos? Se usted acaba de deixar 80 euros de cada 100 que tiña disponibles para investir sin executalos, non? E agora, casualmente, o que nos intentan é volver a vender con ese diñeiro que foron incapaces de gastar un plan de obra supostamente urxente porque a cidade está moi mal, non? Claro, está moi mal porque usted durante 4 anos pois non houve ningún ano que se achegara a un 30% de execución do capítulo de investimentos pola súa propia inutilidade, non? Agora ben, claro, que a pouco máis de 5 ou 6 semanas das eleccións municipais nos volvan a vender ahora un plan de choque urxente, non sei que, supostamente porque teñen superávit porque non gastaron o que teñen orzamentado, pois non é para estar precisamente contentos. Iso sí, o que é moi curioso é que, claro, non se chega nin a un 22% de execución nese tipo de partidas, pero mira ti por onde hai outras que se pasa do 100%, é dicir, gastaron máis incluso do que estaba orzamentado. Por exemplo, en propaganda. E aí onde ves as prioridades do Partido Popular. Sabes canto gastou en propaganda no ano 2014 o Partido Popular? Máis de 600.000 euros. Sabes canto é a partida que hai para 2015 da chamada renda social, a gran medida estrela de política social do Partido Popular para parados de longa duración, para pensións mínimas e máis? 600.000 euros. É dicir, gastou máis o Partido Popular en 2014 en propaganda do que vai gastar agora para parados de longa duración. Bueno, pois aí
aí se retrata o propio Partido Popular. En definitiva, esta liquidación o que pon de manifesto é que o Concello en 2011, cando entrou a gobernar o Partido Popular, non estaba tan mal como eles decían, venderonos que había un Concello pouco menos que en quiebra técnica, eso non é certo e agora se verifica claramente, que o Partido Popular con Conde Roa pediu un crédito por un valor moi superior ao que realmente precisaba, pero a pagar en moitos anos, é dicir, non vai pagar Conde Roa, evidentemente, nin o Partido Popular, sino que o pagaran os sucesivos gobernos, un endebedamento a longo prazo, non para facer investimentos, sino para gasto corriente, que non facía falta, con uns tipos de xuros altísimos, desmesurados. Nos denunciámoslo desde o primeiro día. Agora o Partido Popular, nesta liquidación, recoñece o que decía o BNG durante todos estes anos, que era un disparate que estiveran pagando a un 5 e pico % ese interés, cando agora o Banco Santander refinancia ese préstamo a menos do 1%. Bueno, non é que conseguiran hoxe unha ganga, sino que estaban pagando moi por riba do que eran os precios de mercado, como nos denunciamos. É dicir, aquel crédito de Conde Roa foi un pésimo negocio, unha auténtica lousa para este Concello, que pagaron sobre todo, por certo, os funcionarios, os traballadores e as traballadoras públicas, non? Que tiveron que soportar un plan de axuste que foi durísimo para todo o Concello, pero especialmente para os traballadores do Concello. Pois noutro orde de cousas tamén denunciaba vostede hai uns días un certo incumprimento, dicían vostedes dende o bloque, por parte de Adif no que ten que ver coa liña de alta tensión de Coira, unha aldea que pertence tanto á parroquia de Laraño en Santiago como a de Biduído no concello de Ames, e vostede relaciona este feito directamente coa presenza da ministra Ana Pastor, que veu a facer as probas para a liña de alta velocidade. A min isto parece un auténtico escándalo, claro, como ti comentabas, Coira ten unha parte que pertence ao Concello de Ames, outra que pertence ao Concello de Santiago, non? E houve unha reivindicación moi forte polos veciños para que non pasara alta tensión polo medio da aldea. Eso conseguiuse, afortunadamente, gracias á presión, non gracias ás xestións do Concello de Santiago, gracias á presión dos propios veciños xuntados nunha plataforma para defender algo tan elemental como que non pasen ao lado das casas pois máis de 200.000 voltios de alta tensión, cando pode ir polo monte ao lado da propia autovía, non? Bueno, gracias á presión conseguiuse iso, vai bordando a autovía, pero agora pasa xusto carón dunhas vivendas polas que xa pasa outra torreta de alta tensión, pasa a autovía e pasa a vía do tren, non? Bueno, esas persoas o que comentaban é que lles parecía que eso se podía facer de outro xeito. Bueno, pois o Adif nin siquiera respetou o trámite legalmente establecido para poder realizar alegacións por parte dos veciños. Aínda non rematara, fóramos nos a reunirnos con veciños dali, aínda non rematara o prazo de alegacións e o Adif xa tiña prácticamente rematada a obra. Eu non daba crédito cando, porque estaba a exposición pública e as tuberías estaban prácticamente xa soterradas e os obreiros traballando a pleno rendemento, non? Ali, aquel mesmo día, díxome un veciño, mire, señor Cela, isto pasa porque queren inaugurar o AVE e, claro, esta conexión é básica porque é a que dá electricidade á subestación que vai a dar electricidade á catenaria do AVE Santiago-Vigo para un tramo grande. Sin isto non poden inaugurar o AVE. E eu teño que recoñecer que aquel día dixen yo, señor, home, non creo que sexa eso, eu creo que máis ben, pois, bueno, pois lamentablemente teño que darlle toda a razón a aquel veciño. Foi exclusivamente por iso, a mí pareceme bochornoso. A señora Ana Pastor veu aquí a sacarse unha foto o penúltimo día antes de que este prohibido por lei, porque xa estaban convocadas as eleccións municipais, e tiña que sacarse unha foto sí ou sí, e para que a señora Ana Pastor se pudera sacar unha foto montada nese tren de alta velocidade, pois houve que pasar por riba dos dereitos de veciños e veciñas deste Concello, como é o caso dos de Coira, por certo, con toda a complicidade do propio Concello de Santiago, que a pesares de saber todo isto, non dixo absolutamente nada. Eso, por certo, aínda dará moito que falar porque está na Fiscalía e agora mesmo está a investigar a Fiscalía. Con respecto á alta velocidade, hai que dicir que dende a oposición tamén botan de menos unha folla de ruta concreta para a estación intermodal. Para a estación e máis que para a estación, a min non deixa de asombrarme, eu digo con total sinceridade, que despois do que vivimos en Santiago, despois do que pasou na curva de Angrois, se vai a inaugurar un treito de alta velocidade Santiago-Vigo sin o sistema de seguridade de RTMS. Eu, de verdad, que non salgo do meu
do meu asombro da absoluta irresponsabilidade e inmoralidade que ten algún dirixente político, porque eu creo que o mínimo que se debe ás vítimas do sinistro de Angrois é un respeto á súa memoria e que todos aprendéramos colectivamente algo de todo isto, non? E se é algo que deixou claro a investigación do accidente do Albia é que con un sistema RTMS operativo o accidente non se produciría nas circunstancias que se produciu. Por lo tanto, vamos, pareceme absolutamente lamentable, non? A parte diso, pois certamente, a estación intermodal, pois que queres que lle diga? Pois mire, 4 anos absolutamente perdidos, non? Aquí o Partido Popular mareou a perder durante 4 anos, chegou con Derroa e dixo ao principio que non facía falta, despois dixo que chegaba cun apeadeiro, despois dixo que non, que había que leválo ao aeroporto de Lavacolla, despois chegou Currás e Currás dixo que non lle gustaba, despois chegou Agustín e Agustín dixo que non podía ser unha cousa faraónica. Dimes diretes, pum pam, Vigo está inaugurando a súa estación intermodal e Santiago non ten absolutamente nada, non? Mire, eu nunca pedín, e desde logo o Bloque Nacionalista Galego nunca pedirá ningún proxecto faraónico. Nós estamos fartos dese tipo de cousas, xa nos chega que temos no Monte Gaiás, non? Quer dizer, esa é a especialidade do Partido Popular. Nós non queremos ninguna infraestructura suntuosa, ni siquiera, fíxese ben, ni siquiera demandaríamos unha gran estación para recibir a alta velocidade, porque a mí incluso é o que me preocupa menos, a alta velocidade. A mí o que me preocupa é o concepto de intermodalidade, eso sí que me preocupa. E o que me parece absolutamente inexplicable é que a Xunta de Galiza nos anuncia agora, a unhas semanas das eleccións, que vai a contratar un estudio para ver como se baixa a estación de buses a Renfe. O sea, durante estes 4 anos puido facer eso, non fixo absolutamente nada, e agora unhas semanas das eleccións nos anuncia eso, é dicir, 4 anos perdidos. Por qué? Porque para mí o que sí que é importante é que este no mesmo espacio estación de buses, estación do tren, e que realmente, se fai unha boa actuación, esa nova estación poida modificar radicalmente a mobilidade en Santiago, que os buses que teñen ese epicentro na Praza de Galicia, na Rosa, en Pontepedriña, poidan telo nesa estación intermodal, que se poida mellorar todo o que é o transporte metropolitano e que vaya a esa estación intermodal e, por lo tanto, esa estación intermodal funcione realmente como un intercambiador. Eu collo un bus en Bertamiráns, en Sigüeiro, en Cacheiras, deixame nesa intermodal, co mismo billete collo un bus urbano que me leva ao meu traballo ao polígono, ao hospital ou ás Fontiñas, non? Pois esa é un pouco a idea, non? E realmente eu creo que se fixera ben é a infraestructura máis importante que se pode facer en Santiago pois nos próximos 50 ou 60 anos. E se houvese un bo proxecto urbanístico, que eu a estas alturas xa o dubido, pois se podría resolver un dos problemas urbanísticos que tivo a creación do ensanche, non? E esa ruptura que hai entre o ensanche e Pontepedriña, poder mellorar a permeabilidade da trama urbana e poder mellorar incluso pois a conectividade e a incorporación do que eu creo que está chamando a ser o novo gran pulmón verde de Santiago, que sería o plan especial das Brañas do Sar, o seu acondicionamento e a conectividade pois, das Brañas co propio ensanche, con Pontepedriña e incluso co Gaiás, non? Por tanto, eu creo que é unha obra importantísima, creo que se xogou cos veciños e veciñas de Santiago de mala maneira e que casualmente, pois, a unhas semanas das eleccións, pois, nos fríen anuncios de que van a licitar, van a estudiar, todo van, pero que levamos 4 anos perdidos. Hai 4 anos, cando chegou o Partido Popular, había xa un proxecto escollido prácticamente para facer a intermodal, o único que había que facer era executala, con unhas cantidades económicas bastante razonables, desde logo moito inferiores ás de outras cidades galegas, e, bueno, pois aí o que se viu é o pouco peso político do Goberno Municipal de Santiago, que a pesar de ser da mesma cor política que a Xunta, que a Diputación e que o Estado, pois foi incapaz nestes 4 anos nin que se movera unha sola pedra. Pois xa se nos remata o tempo, pero de maneira rápida non quería despedilo sen que me faga unha breve explicación de por que o BNG busca eses apoios para a iniciativa legislativa popular para conservar ou potenciar de alguna maneira o legado de Castelao. Busca apoios na cidadanía, tamén no Concello? Pois sí, porque é unha iniciativa legislativa popular que parte dunha federación das sociedades culturais, pero cuns obxectivos que son absolutamente compartidos polo BNG. E é a de dar a coñecer, socializar o máximo posible, difundir o que é a figura, o pensamento e a obra artística
de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Non? Eu creo que se Castelao, en vez de ser galego, fora francés, ou fora alemán, ou fora, bueno, se chega a ser americano, norteamericano, xa non che conto. Non? Pois sería unha figura absolutamente universal, non? Estudiada en todas as universidades, mundialmente coñecida e demais. Non? E un dos problemas que temos como país é moitas veces ese autoodio, ese autodesprecio polo propio. Non? Castelao é unha figura absolutamente irrepetible. Non é normal que non exista un museo especialmente dedicado a Daniel Castelao que centralice polo menos toda a súa obra pictórica. Non? Teníamos un bo espacio, precisamente hoxe bastante peor aproveitado como é o da actual Cidade da Cultura. Non? Pero en calquera caso eu creo que hai incluso moita obra de Castelao na emigración, non toda tería por que volver, pero hai algunha que está nun estado pues, un pouco máis delicado, que eu creo que estaría mellor aquí, que algúns galpóns de Buenos Aires ou de Montevideo, e nese sentido que pretende esta iniciativa legislativa popular é presionar o goberno galego para que se atenda o legado de Castelao como se debe. Non? Hai que pensar que o Parlamento de Galiza aprobou no seu día a declaración de BIC, de Ben de Interese Cultural, a obra de Castelao, pero despois a Xunta de Galiza non actuou en consecuencia. Non? Por tanto, conta con todo o noso apoio. Hoxe estivemos recollendo sinaturas entre a veciñanza de Santiago e agardo que se poidan reunir todas as sinaturas necesarias, que se debata no Parlamento de Galiza, que se aprobe e, sobre todo, máis importante, que se execute o que se aproba no Parlamento. Moi ben, pois agora sí que xa imos deixar aquí este preguntoiro. Rubén, como sempre, moitas grazas por acompañarnos. Moitísimas grazas a vos. E nos volvemos mañá con máis entrevistas. Graciñas por atendernos.